Una vez máis temos que facer unha valoración negativa, non só porque aumenta o número de desempregados, sobre todo no sector servizos, que é o que maior peso ten no PIB, sino porque descende a afiliación á Seguridade Social, que é un dato moi negativo, e asimismo temos que valorar, como sempre, pois, o mercado laboral tal e o modelo que está implantando o PP con respecto ao mercado laboral, non? Onde se ve que a precariedade aumenta. En este caso, temos que nos contratos que se fixeron en novembro, tan só un 8% teñen algún tipo de contratación de xeito indefinido. E outro dato que temos que salientar é que estas políticas do PP que están elevando a xente a exclusión social. Temos que lembrar que no mes de novembro, menos da metade dos traballadores e as traballadoras que están en desemprego tiveron opción a cobrar calquera tipo de prestación. E desa menos da metade que tiveron que cobraron algo do desemprego, pois a maioría percibiron simplemente o subsidio. Entón, a nosa valoración, pois, mentre non se cambien as políticas laborais do Partido Popular, pois nos tememos que van a seguir sendo negativas. Decidir tamén no que a temporalidade, a continuación da temporalidade, nin sequera as campañas mediáticas do Partido Popular sobre a contratación masiva nos eventos consumistas como Black Friday se ven reflexados no que son os datos de emprego deste mes, co cal é evidente que foi simplemente unha montaxe publicitaria, non? E que o sistema de emprego pois, continua sendo nefasto para a clase traballadora neste país. Bueno, as alternativas da CIGA, pois, hai que cambiar o modelo de emprego, realmente hai que emprender políticas activas de emprego que sexan reales, e aquí o que se pretende é que haxa un sistema de emprego onde o emprego sexa de calidade, con dereitos, e que eso poda producir que a clase traballadora teña suficiente capacidade de consumo como para tirar do sector industrial, que é fundamental en este país.